secundaria é que o 1 de maio vai perdendo forza, vai perdendo interés e as manifestacións se van reducindo. E ao mesmo tempo tamén que se van profesionalizando, ¿verdad? Dá a sensación de que hai moito representantes sindicales, etcétera, e pouca xente en general, pouco obrero en general que non este relacionado en términos máis estreitos coa burocracia sindical. Está o sindicalismo neste momento en crisis? Está actualizado ou actualizándose? Ou é posible, digamos, nos momentos actuales coa globalización e todo isto, un mundo sindical que se pareza algo ao que tivemos? Bueno, que se parezca ao que tivemos, espero que non, no sentido de que este sindicalismo que os existe, sobre todo pola parte das comisións obreras, naceu unha clandestinidade, non? E era moi duro ter actividade sindical, en fin, coa represión que había. Vimos de celebrar o 50 aniversario das grandes folgas de Vigo de Ferrol. A min chamaron, sobre todo en Vigo, para unha serie de actividades, de prensa, todo eso, e claro, o primeiro esforzo é explicar a diferencia de contexto entre un sindicalismo de antes e un sindicalismo de agora. Logo, neste o momento sindical, sobre todo, máis que de mobilización, de negociación neste momento, porque as posibilidades que ofrece pois a ministra de Traballo, Yolanda Díaz, e o goberno actual para negociar cos sindicatos e coa patronal, pero sobre todo aí o papel dos sindicatos é grande porque se ve moi reforzado, porque son tres os que están en riba da mesa e dous, que é o Ministerio de Traballo e os sindicatos, pois máis ou menos están nunha mesma posición. Afortunadamente, por parte da patronal hai bastante cintura, e se está máis ou menos flexibilizando bastante as posturas. Non aproban todo o que vai decidindo o Ministerio de acordo cos sindicatos, pero moito, moito sí, como é o caso da reforma laboral. E en canto a mobilización, que é a característica, digamos, da historia principal, da historia sindical, a min, con todo, sorprendeume a participación nos primeiros de maio desas 70 manifestacións que hubo en toda España neste momento. O sea, digo que un momento máis que nada de negociación. Penso que debido a que saímos da pandemia máis ou menos, inda que un non veía moita xente maior na manifestación, pois é agora un gusto pois salir á rúa sin mascarilla a apoiar todo o que se está a facer neste momento nas políticas públicas en relación coas reformas sociales e o que ven por diante, porque claro, Yolanda Díaz anunciou que vai entrar na reforma do Estatuto dos Traballadores do ano 1980, e iso vai ser como a reforma laboral ou máis importante para o mundo laboral en España. Polo tanto, claro, o tema da mobilización depende moito do contexto. Eu ás veces penso que si o PP máis radical, que agora non é o que representa naturalmente Núñez Feijóo, en fin, o novo líder do Partido Popular en toda España, pero si o PP máis radical xunto con vos volver a gobernar, habería de novo folga xerais, porque si levan a cabo esa idea que ten vos de poñer fin a eliminar as decisións políticas tomadas pola esquerda, concretamente no caso da reforma laboral, sería retrotraernos a tempos pasados, e nese aspecto en outros, e con toda seguridad estaría de novo o mundo sindical pois abocado as folgas xerais. É dicir, que estamos nunha situación fluida, inda que digo, o momento agora é un momento feliz de negociacións e de resultados desas negociacións para as políticas laborais e sociais, non? Pero antes había, por decirlo así, un concepto máis homoxéneo de traballador e incluso de obrero. E ás veces incluso poñemos as dúas denominacións
como alternativas, podrías decir, unha ou a outra para a mesma, para no mesmo contexto, ¿no? Pero agora, claro, o mundo laboral é enormemente complexo, enormemente diferente, casi non hai dous traballadores que teñan o mismo estatus, as mismas formas de, os mismos tipos de contrato, os mismos tipos de traballo. Isto non son as cadenas aquelas inmensas e tal, ¿no? Ou as grandes factorías que había antes. E, por tanto, tamén a dispersión da estrategia da reivindicación dos traballadores, a súa exigencia de determinados dereitos laborales, etc., non coinciden entre sí, e, por tanto, o sindicato, que ao fin e ao cabo ten que intentar homologar todo iso nun proceso de negociación, teno tamén enormemente complicado. Sí, no, neso tes toda a razón. Primeiro, porque os traballadores de servicio ahora son maioría, non? O que é a clase obreira, digamos, industrial, quedou en minoría, pero é un cambio estrutural que é mundial, non? Que se, bueno, en Occidente principalmente que se deu, non? E logo o tema é a fractura, digamos, generacional que se produce. Por un lado está a generación miña e túa, vamos, é dicir, a xeneración que conquistou a democracia e os dereitos laborales, e por outra xeneración máis nova que de pronto entra no mercado de traballo con contratos precarios, temporais, etc. Son onde que máis o sector mozo é o máis afectado polo paro e o desemprego, e todo eso, ir están menos, digamos, sindicalizados, ¿no? Entre outras razóns, porque, claro, son traballadores temporais, de contratas, de falsos autónomos e todo eso. Pero, nese sentido, tamén hai a novedade de que de última aprobada na reforma laboral dos contratos indefinidos, non? Que está cambiando dunha maneira radical ese esquema que tiñamos, non? Entre o sector máis, en fin, de xente de 40, de 50 anos, incluso de 60 anos no mundo laboral, e os máis novos, porque agora moitos están accedendo, dos máis novos están accedendo a un contrato permanente, e eso creo que veu para quedarse. Falábamos antes de que se podía retroceder máis nos dereitos laborales agora que se están reconquistando, pero eso creo que está para quedarse. E eso vai supoñer, digamos, un novo impulso ao mundo sindical, esa xente nova que agora ten contrato fixo e que polo tanto se vai a entrar nos sindicatos e pode actuar de revulsivo para un sindicalismo que vai ser máis de servicio que de industrias, e donde esa xeneración máis nova que estaba, digamos, aí acogotada por un tapón xeneracional, pois vai a xogar un papel moito máis importante, vamos, vai a facerse cos cargos sindicais a todos os niveis. Polo tanto, nese sentido, parece que agora imos nunha boa dirección para homoneseizar, digamos, o que era a clase traballadora, que é o término máis preferido polo sindicato, porque, claro, traballadores somos todos, tamén os que damos clase na universidade, etcétera, ¿no? Pero, e por aí penso que vamos na boa dirección, sempre que a xeneración nosa xogue ese papel de transmisora da experiencia anterior, incluída a experiencia na clandestinidade, porque un dos problemas que temos, que cando explicamos o que foi a transición, a conquista da democracia e todo eso, é que para o que naceu en democracia ou o que entra no mercado laboral así nunhas condicións tan malas como estaba ou está entrando a xeración máis nova, pois non entende que hai unha historia detrás e que todo eso foi fruto dunha conquista, dun cambio de réximen que se deu aquí hai 40 anos, e unha serie de conquistas que
que hay que reconquistalas cada vez y cada generación ten que reconquistala. Entón, que coñezan a historia é sumamente importante porque lle servirá de brúxula para os tempos que veñen, que son, queirase ou non, de recambio generacional, porque claro, estamos xubilándonos os da nosa generación e entra xente máis nova, e é un proceso absolutamente irreversible. E eu creo que en eso vivimos un momento feliz e que isto de pasar a fixos unha boa parte dos que agora están con contratos así temporais, pois pode ser un, en fin, un novo impulso para o sindicalismo este do século XXI, que aínda está por construir. Temos un minuto para unha última cousa. Además, eu asistimos a un momento en que, naturalmente, o objetivo fundamental de todos era pasar da ditadura á democracia. Vivimos aquel momento, me parece, os dous en Madrid, con moita intensidade. Naquel momento, os sindicatos e os partidos estaban unificados nas súas estruturas. Xente dos sindicatos era formada parte das executivas dos partidos, xente dos partidos formaba parte do aparato sindical, non? Despois, cando empezou a reconversión industrial, houve a necesidade, os sindicatos sentiron a necesidade de enfrentarse ao goberno e, por tanto, de rachar en certa medida formalmente con esa colaboración para que pudera haber a sensación de que había un pulso donde se estaba buscando, intentando buscar o término medio. Eso prácticamente durou hasta ahora, pero ahora Yolanda Díaz volve a dar a sensación de que hai outra vez, se está reconstruindo unha correa sindical entre sindicatos e goberno. Bueno, eu penso que non é a idea de Yolanda. Bueno, Yolanda, tú sabes que ademais é filla de un dirigente sindical importante en Galicia e amigo meu, naturalmente, e ela tamén, por ser fillo de quen é, por ser filla de quen é, por papel que está xogando. Ela o que quere é, digamos, renovar o que hai á esquerda do PSOE, que é moi importante, porque é o que permite ter este goberno de coalición, porque agora o PSOE, pola súa propia forza, non sería capaz de conseguir unha maioría absoluta. E iso é o papel. Naturalmente, ten unha especial relación co mundo sindical, que lle vende da familia e polo cargo que ocupa neste momento, que é ministro. Pero hasta onde eu sei, ela o que quere é darlle un novo impulso que é moi necesario á esquerda do PSOE. Fíxate, se é moi necesario ou non o que está pasando coa guerra de Ucrania, de Putin, agresión de Rusia. Claro, é unha cousa terrible que choca, o sea, non ter clara a denuncia da invasión rusa en Ucrania choca cos valores progresistas en xeral, porque é unha guerra inmoral completamente, donde un país moi poderoso simplemente quer facer desaparecer da faz da terra a un país máis pequeno, así, para ampliar seu espacio vital e seu espacio de poder. E aí ha habido, nesa esquerda, en algún sector, ben certo que minoritario, ha habido vacilacións de onde situarse. Eu creo que o lado bo da historia está, naturalmente, na solidaridade con Ucrania, e aí se veu a necesidade, algúns vimos esa necesidade de que Yolanda Díaz e outros sectores, seguramente con apoios sindicais, pero tamén políticos de todo tipo, pois logre reunificar esa esquerda reorientándoa no sentido de defender grandes valores por riba da ideoloxía, porque o problema da invasión rusa é de por, digamos, os grandes valores por riba da ideoloxía, non? Porque algúns parece que pensan que sigue sendo a Rusia soviética e que hai que apoiálos, cando Putin, ya sabemos que é un nacionalista ultraconservador e ultraimperialista, que él mismo se sitúa no lado peor da historia neste momento. Aí fai falta renovar eso que hai todo a esquerda do PSOE, e eu confío en que siga habendo ese apoio para que Yolanda Díaz faga o seu traballo, siga habendo o apoio que neste momento parece que ten, non só de Esquerda Unida, sino tamén de Podemos, máis ou menos, etc. Entonces, nese sentido, penso eu que van os tiros, ¿no? Perdonar pola palabra.
Nada, así, no me hago último día para pronunciarla. Pero bueno, los tiros van por otro lado. Desgraciadamente. Bueno, Carlos, muchas gracias por estar aquí. En otra ocasión volveremos a hablar de estas cosas. Encantado de estar cando queiras, aquí estamos. Un aperta. Muy bien, muchas gracias, un aperta. Adiós. Gracias a ti.